no que menos gastaba ese tempo era en dormir, porque levantarse ás 3 da mañá ou ás 4. Eu regaba de noite as fincas. E el digo, tú deítate que tens que madrugar ás 5 da mañá. E eu, pois, collía agua, de noite cando non andaba nadie con ela, collía e regaba, levaba para unha finca, para outra finca. E a mí me viñan ás 5 da mañá, ou así, ou viña o día, e viña para casa xa para empezar a... Coa seguinte faena. Este se levantaba e marchaba, e esa seguías ca seguinte faena. Era así a vida, non era de outra maneira. Non sei todo o mundo. E todo o mundo era casi. Sí, era Bueno, moi que tiña xente en casa, que a mellor, hombre, nós tiñamos os rapaces, pero, claro, primeiro a escuela, despois te axudaban no tempo das vacacións. Pero despois, claro, como xa saíron da escuela, viñan moi ben. Que eu dicía, le estudiar porque ven moi ben que estés en casa para ir cas vacas. Que dá un libre. Claro. Para facer as outras cousas, atenderlas o fruto, atender todo. Pero nos queríamos que fóramos estudiar. Entonces, solo estar sin eles xa era non era un sacrificio, porque foi a mellor obra que pude facer. A mellor obra. Non hizo outro, o que se lo houbera que deixar na cabeza.